cambiar, ¿sabes? Dentro de lo que decían los trabajadores, había un que decía, pagáis un alquiler, dadle de comer a los mancillos. Pues esta es la situación. Obreiros, espontáneamente, que por supuesto me llamaron que venían, yo estoy con ellos, a defender o seu pan, o seu salario, que puedan llegar a fin de mes a darle de comer y vivir con dignidad toda a súa familia. Estamos falando de 300 e pico obreiros en directo, más 250 en indirecto, que dependen desta empresa. Eu creo que ainda houber algún erro judicial ou jurídico, eso todo ten que solucionarse. O que non poden quedar, o que eu reivindico, ademais, con todo o apoio dos meus compañeros alcaldes, dos 9 de Valdeorras, o que eu reivindico é que esta xente ten direito a traballar e que temos que axudar para que esa empresa siga dando un salario digno a esta xente. Vale, só un momentillo, porque o problema, perdón, que chegamos así da hora e non conocemos esta cidade... Isto foi espontáneo. Sí, pero o problema é que hoxe iban por orde do xulgado desahuciar a empresa, que había... Está xa expropiada a empresa, xa fixo o expediente de expropiación, e esos terrenos hoxe son da empresa. Entonces nos parece a todos algo irracional que algo que xa é del que o veñan a levantar. Non o entendemos, é algo que a sociedade de Valdeorras non entende. O sea, que vostede pensa que é un erro judicial ou que se solucione judicialmente? Non sei de quen é o error. O que sí é certo que non pode haber esta xentiña na calle. Non pode haber. Temos que ser suficientemente sensatos para que se solucione o problema sin que a xente quede sin traballo. Perfecto, moitas grazas por a presentación. Ha chexado sí. Un comunicado conxunto que vamos a sacar sí, para os concellos da comarca. Simplemente, oye, o fundamental é que hai que defender unhos postos de traballo que agora están en peligro, que non se sabe a incertidumbre do tempo que pode durar isto, que vai a supor un golpe moi grande para a comarca, iso é evidente, porque ao final, oye, aquí son moitas centos de familias os que viven, non solamente directamente, sino indirectamente. Por lo tanto, o que sí que pedimos é que isto se resolva o máis urxente posible e que se axilice a solución, que a solución xa estaba medio encaminhada, según parece. Sí, hai unha expropiación que dice foi levantada cos terrenos están expropiados, están pagados, polo tanto, son titularidades de empresa. Entonces, naide entende, a sociedade de Valdeorras, eu tuve miles de chamadas, naide entende como se pode desahuciar algo que xa é do dueño. Non se entende. Eso é alguén, non sei, ten que haber un error, un malentendido, non sabemos de quen, pero que sí é certo que os alcaldes de Valdeorras dicimos non podemos permitirnos o luxo de que 300 e pico traballadores e 200 a maiores sin indirecto queden con problemas económicos a fin de mes porque hai esta actuación. Porque a situación agora mesmo, como é a empresa pechou, é dicir, os traballadores a empresa, impediron. A empresa traballou normalmente pola tarde, polo que me contaron os traballadores, pero está pechado a parte unha nave e a parte das oficinas que foi donde hubo o levantamiento. E claro, que dicen os traballadores? Que nesas oficinas hai datos deles, como é lógico, hai datos da empresa, hai unha información confidencial que non naide se entende como non se preocupou, polo menos, de que eso non poda chegar a manos de personal ajeno. Vale, quedou presentado eso, entendo. Quedou precintado, pero quedou cas chaves a outra parte. E iso non se entende, iso non se entende. Vale, perfecto. Perdón, dígame o seu nome e o apelido. Aurentino Alonso, teniente alcalde. Vale, Aurentino, gracias. Sí, bueno, disculpar, perdón, hai que ser compañeros. O teniente de alcalde do Barco é alcalde con toda a sala. Bueno, esta semana en funcións. Porque o alcalde do Barco...